Ola, chámome Diego e hoxe veño vos falar dun libro chamado Iridium, escrito por Francisco Castro. Iris é unha adolescente a cal ten un ollo dunha cor diferente ao outro. Isto é coñecido como heterocromía iridium. A rapaza conta que sufrira un accidente o cal a deixara en coma durante 7 meses. No medio daqueles meses en coma, o seu mozo chamado Chechu puxéralle os cornos. A parte diso, todo o mundo, ao volver a ver a Iris, empeza a tratala como se fose unha nena. Todos menos Mario, o cal é un rapaz introvertido e serio, o cal parece gustarlle a Iris. Se queredes saber que é o que ocorre no desenlace do libro entre eles, teredes que ler o libro. A miña personaxe favorita é Iris, porque ten moita iniciativa, xa que axuda moito a xente que pode e é unha boa persona con todos ou case todos os personaxes do libro. A min gustoume moito o libro porque é fácil de ler e porque esta historia podería pasar tranquilamente na actualidade. Francisco Castro Veloso nada en Vigo o 27 de outubro do ano 1966 e é un escritor galego. En 2016 sucedeu como director a Víctor Freixanes, o cal estaba ao mando da editorial Galaxia, aínda que dimitiría máis adiante no 2023. Escribiu libros como Xeografías e Chamádeme Sinbad, entre outros. Tamén gañou premios como Premio Branco Amor, Premio García Barros e demais. Adeus.